As aventuras de Minchi. Que é iso? Pero vaya ruido hai. É o ruído da rúa, Minchi. Ai, Olga esqueceuse de pechar a ventá. Pero que quere? Que me rouben? Non, Minchi. Abriron a ventá para ventilar o cuarto e deixárona aberta. Tranquila, que seguro que a pechan daqui a pouco. E a ti non creo que te rouben. Ou se cadra, a ventá está aberta porque... Vai vir un príncipe a rescatarme. Que guapa, Minchi. Pero sí, é certo. O ese ruido. Debe haber moito tráfico na rúa. E cheira o fume dos coches. Sí. Buah. Non me gusta. Prefiro a miña flor. A verdade é que sí. Nas cidades hai tantos coches que hai moito fume. E ás veces, sobre todo nas grandes cidades, un respira peor pola contaminación. Como sodes os humanos? Os animais somos moi limpos e non contaminamos. Non me gusta o fume. Minchi, sabes? Se todos axudásemos un pouco a diario, habería menos contaminación. Ai, sí. E como? Investigamos e descubrímolo. Ai, sí, investigamos. A contaminación. Os coches, as fábricas, mesmo as casas funcionan con combustible, como a gasolina. Este combustible, ao gastarse para producir enerxía, no aire forma nubes negras de fume. E entón o aire contamínase e é malo para a natureza. Pero tamén pode haber contaminación por ruído. Isto sucede cando, en vez de oírmos paxariños, escoitamos o mesmo que Minchi coa ventá aberta. Tamén pode haber contaminación na auga. E iso ocorre cando os humanos tiran o lixo aos ríos e ao mar. Que podemos facer? Por exemplo, pedirlles aos nosos pais que non utilicen tanto o coche e que anden ou circulen moito máis en bicicleta que non bota fume. Tirar sempre o que non serva ao lixo e non ao chan. E así, esa nube gris volverá a ser branca e poderemos escoitar estes preciosos sons. Ai, que ben! Encantan os paxariños, sí. Ai, por fin pecharon a ventá. Xa non oio ese ruído. E iso significa que... Déixame adiviñar, que xa podes cantar. Sí! Veña, vamos todos xuntos. A ver esas palmas. Salvemos o noso planeta. Non hai que contaminar. Aí vai. Se estou no parque é como un xeado. O papel vai ao lixo e o axeitado. Se estou no parque é como un xeado. O papel vai ao lixo e o axeitado. Vamos! Quero contaminación. Prefiro afinación. Afinación é cantar e soa ben, é contaminar e facer algo moi mal. Afinación é cantar e soa ben, é contaminar e facer algo moi mal. Vaya, quedounos moi claro. Non nos gusta a contaminación.